Nobres, señores feudais, guerreiros, bufóns, todos tiñan cabida na 16ª edición da Feira Medieval de Monforte. Houve un pouco de noble, un pouco o que era a clase alta tirando a media da sociedade daquel entón e nada, intentando, pois eso, integrarme na festa o máximo posible. De caballera. Podría ser un noble por el tipo de ropa que llevo. Unha festa asentada na capital da Ribeira Sacra, coa que o Concello quere achegarse ao pasado medieval da localidade. No ano 1104, o rei Alfonso VI lle concedeu aos señores de Lemos a posibilidade de facer feiras e mercados para asentar población no murgo medieval en torno a San Vicente do Pino, un mosteiro que había aquí, e para poder ter intercambios económicos e alimentos, non? E, por tanto, a nosa historia é de 900 anos. A Feira Medieval de Monforte xa empezou a ser reconocida en todo Galicia, non? Xa digo, creo que cabe enseñar un pouco a cidade a xente de fora e a súa historia, que é moi antiga, como dicía antes, e nós desde a Diputación intentamos axudar a botar unha man tamén ao Concello de Monforte na celebración desta festa medieval. A recuperación de oficios tradicionais. Está enseñando un poquito de cota de malla, fabricación de cota de malla, los patrones que se utilizaban y cómo se unían las anillas. Ou espectáculos de aves foron algunhas das actividades das que puideron gozar aqueles que se achegaron a Monforte, pero tamén houbo novidades. Ampliamos tamén a zona onde se celebra a feira, en todas as calles que se viña facendo e tamén na ponte medieval, lóxicamente. O nome xa indica que debe estar integrada no que é a feira e tamén onde está o Concello. A Praza do Campo San Antonio, a Praza Nais Clarisas, iso se incorpora este ano por primeira vez ao recinto da feira. Unha fin de semana na que os veciños retrocederon no tempo e convertéronse en auténticos expertos medievais. É unha boa iniciativa realmente porque atrae moito turismo ao pueblo. Facíanos falla unha festa deste estilo e sobre todo por resaltar e darlle un pouco de pulo á zona medieval de Monforte, a zona da Judería, que é unha zona realmente bonita e bastante desconocida. Voy a hacer una espada de verdad, aplastándolas y luego ya podré luchar. Pero non só os monfortinos quixeron formar parte desta celebración. Veciños de Santander ou de Reino Unido tampouco se quixeron perder a festa. Ay, estupenda, fenomenal. No me lo esperaba yo, además es que supera lo que yo esperaba, está genial. Bien, muy bien. A zona da xudería tamén contou coa presenza de artesáns que amosaron os seus traballos. Estou facendo unha trenza de 6 tiras para facer unha pulseira. Isto é piel de potro con curtido vegetal tradicional e trabállase cas mans, basicamente cas mans. Unha feira a que se lle augura un bo futuro grazas á implicación dos veciños. Hay tanta gente disfrazada, gente del pueblo. Yo esperaba la gente de los puestos, pero es que está la gente muy implicada, me gusta mucho. E tras o fin de festa, toca agardar os traxes, mais Monforte xa pensa nunha nova edición.